curso tiñan dobre turno, pola mañá ían uns cursos e pola tarde outros. Foi nos anos 70 cando o goberno promoveu a construción de edificacións estándar por toda España de centros educativos, entre eles o Caselles. É doado ver que en Gondomar e en Tui hai colexios que son copia do noso. Comezou chamándose Mosteiro, pero daquela todo o mundo, nenos e adultos, lle chamaba os grupos. Os primeiros alumnos que viñeron eran nenas e nenos nacidos entre os anos 60 e os 63. Contan eses nenos e nenas que no ano 1974 tiveron que facer unha manifestación para que mandasen mestres e puxeran o centro a funcionar, que sufriron represalias por parte das autoridades daquela, que chegaron a pechalos na escola de Vilachán e amenazáronos con multas e cousas peores. Pero finalmente os grupos empezaron a funcionar. Contan tamén que a herba estaba tan alta que parecía unha selva e que a construción xa estaba bastante deteriorada. Acudían nenas e nenos de todo o concello, de Goián, Sobrada, Pinzás, Cristelos, Tebra. Logo foron surdindo máis centros e alumnado repartiuse. No ano 81 houve unha folga de profesorades durante 20 días, coa que se conseguiu que melloraran as instalacións do centro e ter un patio en condicións. Gran parte do claustro daquel momento traballou a base de sacho e pala e plantou a maior das árbores que perduran ata hoxe na escola. Por aqueles anos, o centro contaba con 35 mestres e mestras. 2 da terceira parte procedían de Ourense. Daí que se introduciran certas festividades como o magosto, os maios, as coplas de entroido. Establecéronse vínculos moi fortes entre o profesorado e o alumnado, que loitaron porque os nenos e nenas seguisen estudando e se formasen. Nos anos 90, dadas as confusións co tamén colexio do Mosteiro de Barrantes, decidiu cambiarse o nome polo Pedro Casillas Beltrán. Pedro Casillas Beltrán naceu en Tomiño e chegou a ser director xeral de Educación Básica, polo que se elixiu este nome para o colexio. Ao longo destes 50 anos, foron 9 os directores e directoras que se fixeron cargo. O primeiro foi don Benito, despois don Fernando, don José Oroña, Arsenio, Conchi, María José, Santiago, Fernando, Alfonso e Lucía. Todos eles deixaron unha fonda pegada e unha maneira de facer. Moitos foron tamén os mestres e mestras que formaron as nenas e nenos de Tomiño ao longo dos anos. Naqueles anos, as mestras e mestres levaban o don ou dona incorporada, pero os vínculos establecidos cos nenas e nenas eran moi fortes. Imos dedicarlle un recordiño a algúns daqueles primeiros docentes. Don Benito, o primeiro director, gran profesional e mellor persoa, que loitou porque as nenas e nenos seguisen formándose e non se incorporaran no mercado laboral aínda na infancia. Oroña e dona Gracia, pioneiros de inglés nesta terra, agora que tanto cacheten. José María Agude, o primeiro mestre de galego que houbo en Tomiño cando o galego pasou a ser materia do currículo no ano 1979. Don Fernando e a súa forma de contar a historia. Don Gonzalo e as súas matemáticas. E logo seguiron moitos e moitas máis. Por cento, se poderían contar os docentes, por miles os alumnos. Os tempos xiran e cambian. A maneira de ensinar, a maneira de relacionarse, 50 anos dan para moito. Pechamos recordando a todos os directores e directoras e equipos directivos que pasaron por aquí. A súa loita constante coas administracións para mellorar as condicións dos nenos e nenas. As súas horas interminables dedicadas a trámites burocráticos. E xa rematamos. Grazas mestres, grazas mestras, grazas nenos, grazas nenas, grazas familias que formades e formaredes parte da nosa comunidade e por outros 50 máis. Bueno, pois eu, despois destas palabras tan bonitas destes nenos, un breve recordo que gracias a Gude, a Rosa, que a nosa profe Rosa Fernández, que estivo facendo así un recopilatorio, a Alfonso, que tamén nos axudou a ver que directores e directoras houbera polo cole, a mí me toca agradecer, vale? Entón, por aquí pasaron mestres e mestras que con gran cariño e esforzo traballaron para facer grande este centro. Coidadoras e coidadores, que hoxe temos aquí a Marga, que cando cheguei fai 20 anos a este cole, onde está Marga? É a única que puido vir hoxe, pois nos axudou con nenos con necesidades sin ascensor, que todavía non lo puxeron o ano pasado. Un aplauso para Marga. Cociñeiros e axudantes de cociña que día a día tiraron adiante con o noso comedor escolar. Coidadoras e coidadores, que xa o dixen antes, moitas grazas. Conserxes, tamén invitamos a familia de Luís, que foi o último conserxe que tivemos no cole,
que se aseguraron de que os nenos e as nenas tivesen unhas instalacións correctas, conserxes, limpadoras e limpadoras que se encargaron de manter o centro en óptimas condicións, conductores e conductoras, cuidadoras de autobús, que aseguraron que os nenos e nenas chegaran todos os días á escola dende calquer punto do concello. Grazas a todos por formar parte do noso recordo. Grazas aos inspectores, que César, o director territorial, contará que non puderon asistir hoxe, por axudar, pola vosa colaboración e por tratarnos sempre con tanto respeto e cariño. Grazas aos directores e as directoras e aos equipos directivos pola loita diaria e por facer o centro máis grande. Grazas ás familias que virán pola tarde, ainda que temos aquí algunhas, pola vosa colaboración, comprensión e por estar sempre presentes. Grazas ás AMPAs, que tamén virán pola tarde, que sempre colaboraron de xeito estreito e seguen a colaborar con nós. Grazas a todos os que hoxe quixestes formar parte deste día tan especial e viñestes desde tan lonxe. Grazas tamén aos que por distintos motivos non puidestes estar transmitíndonos o voso cariño en forma de mensaxes, correos electrónicos, que non pudestes asistir hoxe. E xa para rematar, temos na nosa parede aquela do cole, que non sei se vos puidestes fixar, cando salgades, temos a pancarta que fixemos este ano. Foi un traballo de inicio de curso no que quixemos que toda a comunidade educativa participase. Tiñamos un concurso, unhas pezas de puzzle, onde as familias, por unha parte, o alumnado por outra, ao persoal, cuidadoras, limpadoras, e despois o profesorado puidesen cubrir unha fichiña, unha peza coa súa ilustración de que era o Caselles para ela. Fixemos un concurso, verdad, chicos? E os gañadores fixemos unha pancarta que temos ali conmemorando o 50 aniversario. Entón, querer decir que todos vos formades parte, sodes unha peza fundamental do Caselles. E quería quedarme cunha frase dunha mamá que hoxe non puido vir, que nos escribiu unha frase moi bonita nunha carta. É moi fácil, como familia, deixar a miña filla con vos e ao voso cuidado, xa que está como na casa, séntese protexida, querida e moi coidada. E agora sí, acabo, grazas ao claustro actual, por formar parte desta gran familia, por estar sempre dispostos a axudar no que faga falta, pola organización deste 50 aniversario que se sumou a todas as tarefas administrativas que tiñamos, e tamén grazas ao director territorial, a Sandra e á Corporación Municipal por estar hoxe aquí. Moitas gracias pola invitación, directora, por estes 50 anos, alcaldesa, ex-directores que nos acompañan de sus aquí, Corporación Municipal. A todos, muchísimas gracias por estar hoxe aquí celebrando 50 anos. É un discurso institucional, tamén os directores, a directora de Goián e outras personas de AMPAs que tamén están aquí con nos. É un discurso institucional, pero chegar aquí e dicen, discurso institucional non procede. Non procede por unha sencilla razón, porque eu viví este centro de la parte educativa, pero tamén hai vivido de la parte política. E entonces teño que lembrarme de todo cando eu estaba de Concelleiro de Educación, daqueles 18 anos, 16 anos que estuve aquí, de todos os avatares que fixemos no propio centro educativo, de cando se nomeou a Pedro Caselles o colexio. Aquí teño que dicir que foi Conchi a iniciativa cando era a directora, se non me lembro, tamén a todos que depois estuvo no instituto, a Oroña, a toda esta xente que estuvestes aquí e que puxamos en marcha, que se puxo en marcha o nome de Pedro Caselles Beltrán en homenaxe a unha persona que había doado todo o seu dotación, biblioteca, asuntos personales que foran moitos para o centro educativo, que depois tuvemos que facer unha mellora da biblioteca para acougar todo aquel material que se había chegado. Por lo tanto, a miña primeira valoración, por decirlo de alguma maneira, é lembrarnos de Pedro Caselles, pois non está aquí por a súa presencia, non presente, pero seguro que sin este momento sabe que estamos homenaxeándolo, e bueno, que para mí é fundamental, porque ademais é unha persona que foi moi vinculada ao sistema educativo nacional, depois estuvo no sistema, no consulado na Embaixada de España en Buenos Aires, e ali traballou tamén de nivel educativo en prol do Estado español e moi particularmente de Galicia. A todos eles, pois, muitísimas gracias. Pero non quixera, nestas primeiras palabras tamén,
de darvos o agradecemento por parte do Conselleiro de Educación. O Conselleiro de Educación, Román Rodríguez, que hoxe non pode estar aquí connosco, son multitud de actos que celebramos por 50 aniversario. Tamén agradecer aos inspectores, aos dous inspectores, a Pedro, que é o actual inspector de Educación, que me pediu que se trasladara a ti e a toda a comunidade educativa disculpas porque está de presidente do Tribunal de Oposicións da Inspección Educativa. Agradecer tamén a Antonio, que por circunstancias familiares non pode estar, pero bueno, como a miña circunstancia familiar é moi próxima, que está en Goián, pois sí que me toca estar, e é moi agradecido de estar. E bueno, dito isto, recordar con moito cariño pois as distintas facetas que, podo dicilo, desde o punto de vista académico. Este foi o primeiro centro que puxemos daquela famosa plan de atención ás necesidades educativas especiais, que efectivamente aquí, ahora, naquel centro educativo, a atención ás necesidades educativas, e que casualidade de la vida, despois iba a encontrar con unha directora que estuviera aquí, que tamén o puxera, e estaba a directora no Saladino Cortizo, que Conchi, que como sempre nunca pedía pouco, pero estaba aí, e sobre todo en atención, unha atención e unha dedicación o que é integración, o que é inclusión, como moi poucas persoas se fan nestes centros educativos, que podo dicirvolo que é unha auténtica maravilla. Por outra parte, pois, en fin, podía falar das distintas inversións que se fixeron, das últimas que fixamos, efectivamente, o ascensor demandado no seu momento, e por fin chegou, outras chegarán outras máis, e así sucesivamente. Teño que decir que son moitos os centros educativos e este ano, precisamente, acabo de estar a Lanchar Benvibre, agora estou aquí, teño que marchar porque a tarde teño outro acto. Dicían os rapaces que todos os colexios eran iguales, e efectivamente, cando chego a un colexio vexo esta estructura, digo, este é o colexio de Tomiña. Por qué? Porque era a estructura de 1970, da Lei Xeral de Educación de Villar Parasín, era modelo único para toda España. Claro, en algún sitios temos encontrado con cubertas que están planas e aquí chovía, e chove, de momento. E entonces créanos unhas problemáticas tremendas e unhas inversións moi sustanciales. Pero efectivamente son todas a estrutura administrativa dunha banda e a estrutura académica pedagóxica doutra. Por exemplo, onte estuve en Salceda de Caseras, no Colexio Altamira, é idéntico. E así sucesivamente todo. Que ocorre? Que como este ano cumpre todo o mundo, casi todo o mundo, 50 aniversarios, eu xa non podo estar en máis sitios, é imposible, porque todo o mundo quere que estés. E entonces eu, bueno, fago o que podo, pero dentro do que cabe. E nada, que vos vou dicir da parte docente a todos os docentes? Que vou dicir? Gracias por o traballo, gracias por o esforzo, gracias por a implicación, gracias por aguantar, porque estamos nun momento moi complicado, donde se exixe moito e se dá pouco, e aí sempre digo o mesmo en todos os centros, que ten que haber unha implicación entre pais, centro educativo e administración. É clave que teñas, Lucía, unha boa AMPA que sea colaboradora, e é clave que o claustro e todo o conxunto tamén colabore con esa AMPA. Vai en beneficio de todos, Nunha sociedade que parece que non ten límites, ou non quere ter límites, pois pode ocurrir o que ocurre. E, polo tanto, nós temos o deber de formar personas, de formar tamén ciudadanos libres, iguales, e que queran a xusticia e con sentido crítico. E non vou estender máis, porque xa me conocedes, son moitos anos, quero decir, moitos anos metido nas danzas políticas e públicas, e tamén con o que vai sendo o tiempo de ir pasando a la reserva activa, porque vexo a Alfonso aí todo engrandecido, todo renomozado, e eu dixen, Alfonso, vexo teu máis novo, e en la jubilación, para vos pasa a mí mismo. Pues nada, muchísimas gracias, parabéns a comunidade educativa do CEP Pedro Caselles, muchísimas gracias, alcaldesa, por a tua colaboración, muchísimas gracias a todos, e espero seguir colaborando hasta donde poda. Muchísimas gracias. Felicidades a este recente grupo Mosteiro por a súa creación, gracias pola música, sí, señor, e tamén aquí. Para min é emocionante estar hoxe aquí no 50 anos de vida do CEI Pedro Caselles e, bueno, estar como alcaldesa, ¿no? Tendo sido
alumna deste centro. Medio século de aprendizaxe, de historias compartidas, de xeracións que pasaron por estas aulas e que de algún xeito levamos un anaquiño deste cole no noso corazón. Cando este cole empezaba a súa andaina, eu tiña 2 anos, cando me tocou a min entrar por estas portas daquela colexio mosteiro, como ben decía César, bueno, pues, lembranza ese mosteiro de freiras que había nesa maravillosa igrexa románica, pois o colexio parecíame, como vos podedes imaginar, inmenso, enorme, como lle seguirá parecendo a todos os nenos e nenas que entran por estes portales, enorme, con eses enormes pasillos, e a sensación era de que nunca vou a saber onde está a miña aula se perdo o fío de como teño que chegar. Bueno, era o que nos pasaba a todos, non? Daquela eu fixen de cuarto a octavo e, bueno, pues vir ao cole era vivir nun mundo xigante e paralelo desa escola de Estás, de onde eu viña, que agora é o CRA Mestre Manuel Garcés, donde previamente tamén con Pili Garcés fun aquelas clases que antes se chamaban de parvulitos. Ali con don Manolo aprendín a escribir e gardo un inmenso cariño de don Manolo, como non podía ser de outro xeito, do gran profesor que foi, pero tamén gardo un cariño moi sentido do Pedro Caselles, non? Porque aquí pasei dos mellores anos da miña infancia. Lembro con especial agarimo pois o descubrimento de aprender, porque con don Manolo aprendíamos a ler, a escribir, pero parecía algo como máis rutinario, máis básico. Aquí foi o descubrimento xa das ciencias sociales, das ciencias naturales, de outras asignaturas. E non podo esquecer, pois, a profesores, a don Julio, eu sigo te chamando don Julio, lo siento, Julio Abrales, que é o que hai, eres don Julio, que me contaxou esa pasión polos libros, unha pasión que aínda hoxe levo comigo e que me sigue facendo inmensamente feliz. Tamén lembro moi ben a don José Oroña, que nos ensinou inglés con a gramática rexia que me serviu ata o instituto, a gramática de Oroña. Sí, señor, eu veía os outros que chegaban de outros colexios ao Instituto da Guardia e é verdade, comparado ca nosa gramática, un churro. O sea que grazas por ensinarnos. A doña Julia, a don Fernando, a doña Gracia, a don Luis Duro, todos contribuíron a facer da escola un lugar acolledor. Tamén me lembro de dona Sara, vexo aí a súa familia, lembrome dela e ela está ali. Non a vira, perdón. Lembrome de dona Sara sempre preocupada polos máis desfavorecidos, sempre, con todos eses nenos alrededor. Bueno, que daquela se trataban de integrar neste colexio. Ela era como, bueno, un arco de nenos alrededor dela sempre, dona Sara, esa muller tan especial. E tamén me lembro moito de Luís, que xa non está con nós, o conserxe, que Luís era moito máis que un traballador, era directamente o dono do centro, vamos. O sea, aquí facíase o que mandaba Luís. E todos os nenos lle tiñamos respeto, pero cariño por igual tamén, porque sabíamos que Luís se ocupaba de cuidar o centro, de facer que, bueno, que non se estropearan as cousas, que todos tuveramos respeto polo que é de todos. E por iso, pois, tamén todos lle tiñamos especial cariño a Luís e a súa familia que vivía aquí no colexio, que ademais eu coincidía con unha das súas fillas en clase. E o Caselles sigue sendo, hoxe en día, pois ese colexio grande, vivo e dinámico que eu recordo, e grande non só polos recordos dunha nena, senón tamén por o xeito obxectivo, por as súas instalacións, por os seus patios, a estrutura, é un luxo comparar este colexio cos colexios que eu a veces, bueno, pues visitei en algunha cidade, non? Tan acotados, este colexio tan cheo de verde. Pero sobre todo, bueno, é grande pola súa alma, porque un colexio formano as persoas, o profesorado, os nenos e as nenas e as familias, tan importante. E hoxe quero facer un agradecemento especial a todos os que participan na comunidade educativa, aos mestres e mestras de onte e de hoxe, que sementaron coñecementos e valores, ao personal de limpeza tamén do Concello, que sei que está implicado como se fora o colexio a súa casa, que coida con mimo cada espacio. As familias que forman parte do AMPA e que sempre están empuxando coa súa enerxía e tamén
demandando cousas como ten que ser, con ese compromiso desinteresado. Aos cociñeiros e cociñeiras e ao persoal de cociña, porque sigue sendo un luxo que neste cole teñamos cociña. Sigue sendo un luxo que teñamos cociña fresca, que se fai con mimo, con cuidado e que os nenos poidan disfrutar desa cociña. E, por suposto, pois a todos os directores, non? Que xunto cos equipos educativos pois foron os líderes, os que lle tocou abanderar, os que pelexan coas administracións, con nós, verdad, César, os que solicitan e piden e demandan, como ten que ser. Pois a don Benito, ese cariño especial, que gran mestre foi don Benito. Canta xente animou a estudiar don Benito, que gran profesor de matemáticas, cando en Tomiño non estudiaba ninguén. Acórdome de ir a falar con algunha familia para pedirlle, por favor, que deixaran estudiar o fillo, que valía moito. Hoxe vou a confesar algo aquí que nunca dixe, que é que a don Benito quixemos facerlle un homenaxe ao Día do Alivio e que o rexeitou, que non quixo, que él solo era un profesor normal, que non quería estar, e, bueno, nos deu, a verdade, que moitísima pena que non aceptara, porque eu estou segura de que moitas familias e moitos nenos deste cole o recordan con moitísimo cariño. A don Fernando, a don Arsenio, a María José, a Conchi, a Santi Vergara, que hoxe non pode estar tamén, a Alfonso, a Lucía, a todos os que vos tocou pilotar esta gran nave que é o cole Pedro Caselles, darvos as grazas por todo o traballo. E, bueno, tamén é grande en cuanto a infraestructuras, como vos decía, e dentro do Concello, creo que sempre na medida das nosas capacidades estamos aí dispostos a apoiarvos, non? Bueno, pois, máis alá dos mantementos diarios, pois, coa insonorización do comedor, cos cambios de portas, pintados, melloras no gimnasio, etc. César, nas obras que fixo a Consellería, das que máis agradecemos, digo eu as obras agora da Consellería, o cambio das ventanas, ademais do ascensor, que foi unha gran obra, que pactamos, que o Concello aforrou todos os mantementos e todas as incomodidades de que sempre estaban as persianas estropeadas, e que ademais logo dixemos que, bueno, a Consellería cambia as ventanas, o Concello pinta o cole e así foi, non? E, bueno, eu tamén vouche seguir pedindo, como sabes, redactamos un proxecto para que o cole fora accesible pola entrada principal, que non é só unha cuestión técnica e arquitectónica, senón tamén simbólica, non? É unha escola aberta, é unha escola que acolle a todos e todas sin barreiras de ningún tipo e soñamos con que algún día, non moi lonxano, a Consellería poida acometer este proxecto que nós xa enviamos á Consellería para que haxa accesibilidade e sea decente pois toda a entrada do Pedro Caselles, que a verdade que é un cole moi bonito e que agora, ademais que temos ascensor, pois que esa accesibilidade sexa xa universal e completa, non? Bueno, sin dúbida, cada investimento neste cole foi dos mellores investimentos, como en todos os coles, porque invertir en educación e invertir en presente, en futuro, e garantir igualdade social, defender a liberdade, a xusticia. E, bueno, a educación pública é o único que nos iguala a todos. Veñamos de onde veñamos, a educación pública é o corazón dunha sociedade democrática. É importantísimo investir nela. Parabéns a todos os que hoxe formades o Pedro Caselles, a toda a comunidade educativa. Eu agardo 50 anos máis, polo menos, de Pedro Caselles, aínda que nós non estemos, pero que haxa neste colexio corazón, educación pública e, sobre todo, que haxa o que eu tive a sorte de ser, nenos e nenas felices. Moitísimas grazas.